Asistimos a foto de familia do presidente da Deputación de Lugo con alcaldes e alcaldesas dos 66 concellos da provincia que teñen menos de 20.000 habitantes e o colofón a un importante acto para as entidades locais e os veciños. A asinatura de dous convenios de colaboración que permitirán a contratación de 263 desempregados e a atención a domicilio de 1.800 lucenses. No caso do depo emprego, está dotado con 3 millóns de euros. Que se destina a promover o emprego nos concellos, os concellos pois, teñen durante o ano diferentes actuacións que realizar e diferentes traballos que realizar e nos Como alcalde que que son e que me preocupou sempre pois o o tema municipalista, pois nos pareceu que o a deputación tiña que axudar aos concellos a a promover a contratación de de xente. Polo que se refiro o servizo de atención no fogar supón un investimento dun millón e medio de euros. Que tamén destinamos a que 1800 usuarios na provincia de Lugo teñan eh unha atención pois, necesaria. sabedes que a poboación de Lugo é moi envellecida e que hai moita xente pois, con problemas de movilidade, problemas de discapacidade e todo este dinero pois, vai un pouco a axudar aos concellos a sufragar ese gasto. Aquí vemos reflectidas as cantidades que cada concello recibe grazas a estes dous convenios de colaboración que foron aprobados na xunta de goberno provincial deste de Benres. Suman un total de 4 millóns e medio de euros. O depo emprego, ademais da contratación de traballadores, redundará nunha mellora dos servizos municipais. Os concellos serán os encargados da selección de persoal. A única obriga é que deben primar a contratación de colectivos en risco de exclusión social. Polo que se refire os fondos que recibirán para o servizo de atención no fogar permitirá que esta axuda a domicilios sexa totalmente gratuita. En ambos os dous casos, este reparto fixose seguindo criterios obxectivos, atendendo a superficie, o número de entidades e núcleos de poboación e a taxa de desemprego. En función de eso cada concello leva unha cantidad económica que pode destinar aos recursos que, que queira. Non? Dicir, podes, podes contratar un peón, podes contratar un ingeniero, un, bueno, un electricista, etc. Cada un pues, marcou as súas prioridades e en función de iso pues, aprobamos os convenios hoxe para poñelos en, en marcha. Nas últimas semanas, os municipios trasladaron a Diputación as súas respectivas necesidades que se recollen en cada seu convenio. Poderán pedir anticipos do 90%.